Dende o Porto do Xufre, punto de chegada da mobilización do vindeiro domingo, a voceira nacional do BNG fixo un chamamento á participación masiva na protesta en defensa do Ulla e da Ría de Arousa. Ana Pontón di que é o momento de sentenciar a morte dos proxectos de Altri e da mina de Touro o Pino. É moi importante que este domingo haxa unha mobilización masiva para defender a Ría de Arousa, para decir que non queremos a mina de Touro e que é necesario enterrar definitivamente o proxecto de Altri, porque estamos nun momento clave para o futuro e necesitamos que esta ría siga sendo unha ría productiva. Pontón entende que a mobilización social deste domingo debe frear calquera pretensión de Altri para retomar o proxecto, aínda que a macrocelulosa estea nestes momentos nun punto morto, alerta de ameazas futuras, do mesmo xeito que está a acontecer coa mina de Touro Pino, que advirte queren resucitar agora. Ese proxecto xa no ano 2017 se desbotara. Sin embargo, vemos agora como o goberno do Partido Popular quere resucitar ese proxecto. E o feito de que lle dé a calificación de proxecto industrial estratégico, eu creo que é a primeira declaración de como o Partido Popular non está do lado da xente do mar, non está do lado da xente que está dicindo non á mina de Touro. O Partido Popular está do lado da multinacional que quere levar adiante un proxecto que é un proxecto cunha grave afectación medioambiental. A voceira nacionalista contrapón estes proxectos coa riqueza que xeran as rías, en especial a da Arousa. Galiza non se pode vender a prezo de saldo e temos que parar ese modelo colonial de explotación dos nosos recursos, non? De ademais pasar por diante do noso medio ambiente e tamén pasar por diante da xente, porque a Ría de Arousa é unha industria moito máis importante que calquer macrocelulosa ou que calquer proxecto de megaminería. Vive máis xente, xenera máis riqueza e, desde logo, é máis importante para o noso futuro. Nesta liña, o voceiro local do BNG, o tamén tenente de alcalde, reivindica unha ría saneada e xeradora de riqueza e postos de traballo. Que se revertan as políticas do Partido Popular que antes con Feijóo e agora continúan con Rueda, de desmantelamento, políticas nas que se mostra que lle estorban os mariñeiros, que lle estorban as mariscadoras e nos non estamos en esa línea. Nos estamos na liña de defender aos nosos traballadores, aos nosos veciños, que a riqueza do país quede no país. A manifestación do domingo partirá ao mediodía da Praia do Bao e rematará no Porto do Xufre. Está convocada polas plataformas en defensa da Ría de Arousa, Ulloa Viva e Mina de Touro Pino non.